Baby Jesus, porra-pa-pam-pam. Anna pur-boitzu, porra-pa-pam-pam. I have no gift to bring, porra-pa-pam-pam. Das fit to give a king, porra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam, ra-pa-pam-pam. Shall I play for you, porra-pa-pam-pam, oh my drum. Estamos fartas das políticas deste alcalde e deste equipo de goberno. Estamos fartas de ver como se despilfarran millóns e millóns de euros en obras faraónicas, en adornos navideños neste caso, e co tema das luces decidimos xuntarnos e lanzar unha campaña para visibilizarlo. O Concello de Vigo vai gastar máis de 1 millón de euros este ano en 2 meses de decoración de Nadal, e se ven o contrato é para 4 anos seguidos, con lo cual está facendo un gasto de 4 millóns de euros. É moi significativo que mentras o alcalde dilapida ese 1 millón de euros en luces e adornos de Nadal, temos partidas tan importantes como as axudas de emerxencia municipal, que son axudas para persoas sen recursos que se destinan a pagar alimentación, luz, auga, recibos e alugueiros. Durante todo o ano 2017 foron 430.000 euros. Por exemplo, o albergue municipal ten unha inversión anual de 830.000 euros, que é un recurso fundamental para as persoas en fogar nesta cidade e que está colapsado. O alcalde pretende facer do centro unha cidade, o centro de Vigo, para a xente adinerada, para a xente que ten capacidade económica de meterse no tema do consumismo navideño. Realmente os cartos que el di que vai deixar na cidade, os cartos o van a recibir as grandes empresas como o Corte Inglés, o Zara, Inditex. Eso é o que vai repercutir, ese diñeiro non vai ir para as persoas e para as familias de Vigo, senón para esas grandes empresas. E sobre todo vai crear emprego precario, emprego basura, que se di, na hostelería e no comercio, e non vai repercutir nunha riqueza para que se poida repartir entre todas. Felices fiestas.